A Asociación de Esclerose Múltiple Parkinson e Enfermidades Raras inaugurou a súa nova sede ao pé da Ponte do Milenio. Un espazo máis amplo, máis accesible e máis preparado co obxectivo de seguir acompañando as persoas afectadas, así como as súas familias. Estamos buscando un lugar donde encontrarnos más cómodos y donde poder atender a nuestros socios y a sus familias. Y bueno, creo que es un momento, bueno, estamos todos muy emocionados y creemos que va a tener mucho éxito porque, bueno, estamos un poco más céntricos que antes y ahora más cercanos a todo el mundo. Así que, bueno, gracias a todos los que nos estáis apoyando en este momento. O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, puxo en valor o traballo que a entidade desenvolve dende hai case 3 décadas. Estamos aquí a celebrar hoxe, estamos a celebrar que a Audemper medra, que medra en servicios, que medra en accesibilidade, que medra en visibilidade, que medra en todo, que medra en solidaridade, que medra en apoio. E iso é o que quixéramos estendelo desde esta asociación ao que é o resto das asociacións e o que é o resto o que é a atención ás persoas vulnerables, ás persoas en situacións de dificultade. O delegado territorial da Xunta destacou que apoiar estas entidades non é só unha obriga institucional, senón tamén unha forma de construir unha Galicia máis humana, máis sensible e máis xusta. Moitas veces o que temos tamén é que cuidar aqueles que cuidan, que é importantísimo. Entonces, desde o punto de vista, contade sempre ca nosa axuda, ca nosa presencia, ca nosa asistencia. Ao finalizar as intervencións, proxectouse un vídeo que leva por título Preto de ti e que representa a nova etapa da entidade.